Hola, boa tarde. Bueno, vou intentar ser breve. Simplemente agradecer a todos os presentes que están hoxe aquí no Concello de Valdedura, nesta final do Club de Debate. E nada, quero presentar as persoas que están aquí en meu carón. En primeiro lugar, a concelleira de Lingua do Concello de Narón, María del Carmen Lorenzo. Un forte aplauso, por favor. Levamos moitas horas aquí, apura noso tempo, vou ser breve, felicitar a alumnos, docentes por todo o traballo realizado para estar hoxe aquí, polo exposto aquí e, por último, facer un convite para que todos esos neofalantes que estades hoxe aquí, non só os sexades hoxe, conservemos o noso patrimonio cultural. Grazas. Vale, en segundo lugar, a concelleira de Lingua do Concello de Teo, María Vázquez. Un forte aplauso para ela, por fin. Boas tardes a todas e a todos. A verdade é que é un grupo que haxa tanta participación, a moitos xe vos vin tamén na semifinal, pois a verdade sodes exemplo. Teño que facer mención especial aos sofistas do IS de Cacheiras. Pablo, David, Daniel, Raúl, Borja, Iago, Alicia e Antía, creo que os dixen a todos. E Martín. E ao seu mestre Xosé Candal tamén por todo o esforzo que levades ata aquí. Así que, independentemente do que resulte agora, como concelleira de Educación e Lingua de Teo, podo dicirvos que estamos moi orgullosos da vosa trayectoria ata aquí, e o resto dicirvos que, bueno, igual que un aparello ou un coche, se non se lle dá uso, pois estropease. O galego, se non lle damos uso, pois tamén se estropea e se perde, así que non deixedes de falalo. Vale, en terceiro lugar, Patricia Val, concelleira da Servicio de Normalización Lingüística de Santa Comba. Un forte aplauso, por favor. Boa tarde a todos e a todas, eu tamén intentarei ser moi breve, súmenme as palabras que acaban de decir aquí os meus compañeiros e a todas as que dixaxedes vos ao longo deste día e tamén nas semifinales que foron en Santa Comba. Hoxe falamos dun tema moi importante que é a lingua, que é tamén o corazón destes clubes de debate, destes eventos, e creo que posiciones en contra, posiciones a favor do que é o que debe ser un neofalante, do que debe ser a conservación da lingua. Unha lingua son as verbas, son as palabras, pero a veces tamén son as expresións. Eu son unha leofalante que ven do italiano, vedes que a miña mímica a veces é moi italiana, e eu aquí hoxe escuitei unha retórica moi boa, escuitei unhas palabras e unhas reflexións moi boas tamén, pero sobre todo en xestos que son os que nos fan grandes. As apertas que hoxe aquí, o compañerismo, todas as boas sensaciones, isto tamén é o que preserva unha lingua e o que nos preserva como seres humanos. O sea que, de verdad, non era boa tanto polo nivel do debate, pero sobre todo por o vosso nivel humano, que foi excepcional. O sea que, seguide nesta línea e agradecer tanto a vos que sodes o futuro, e sabedelo perfectamente, como tamén as persoas que vos forman e que permiten que estes eventos sean o que son, algo fantástico e maravilloso que tamén temos que conservar. Gracias aos xurados. Tamén, además do fantástico equipo de Santa Comba, permítideme outra pequena mención, que son aos tanto os organizadores como os dinamizadores. Pol e Sara, de verdad, enhoraboa. Bueno, por último, no menos importante, Diego Luis Díaz, alcalde de Valdedura. Un fuerte aplauso para él. Bueno, rapazas, rapaces, primeiro de todo, noraboa. Moitísimas gracias por termos achegado hoxe hasta aquí, hasta Valdedura. Estamos encantados de recibirvos. Para nós foi unha grandísima noticia cando nos comunicaron que iba a celebrarse aquí a final. Sobre todo foi unha grandísima noticia cando en Santa Comba arrasamos prácticamente, así teño que decir, nos de Valdedura. Entón, pois, lóxicamente, moi contentos de que hoxe puidesedes vir hasta aquí. Esperamos que disfrutasedes desta xornada que foi impecable, o nivel elevadísimo.
lóxicamente, independentemente do que pase, como xa dixen, a nosa noraboa desde o Concello de Valdedubra, pero sobre todo o noso agradecemento. Agradecemento a todas e todos os rapaces que ao inicio do curso decidistes apostar por entrar e preparar estas xornadas do Club de Debate, porque dadeslle sentido, lóxicamente, o que é a defensa do galego. Eu creo que é moi necesario que sigades nesta liña para nos poder contar, lóxicamente, aquí en Valdedubra con ese grupo, pois foi unha excelente noticia, e agradecervos pois esa dedicación que tivestes, que outros, pois, o mellor, estaban a fazer outras cousas e vos a prepararvos para sacar adiante estas maravillosas exposicións. Gracias ao xurado por estar hoxe aquí, gracias aos técnicos de normalización lingüística por traballar para sacar adiante proxectos como este, a organización do evento, e non me quero esquecer, sobre todo, das persoas que axudan a que estes grupos poidan sacar adiante os debates. Neste caso, os profesores, vou facer unha referencia a nosa, a Karina, que lle botou un cambio moi importante. Docentes que apoian a lingua galega. É moi importante que se faga. E nada, dicirvos, lóxicamente, que noraboa a todos, dá igual cal sexa o resultado, fixástelo excelente, sodes exemplo de galegos, sodes exemplo do país, o sea que adiante e a seguir así. Moitas gracias. Bueno, agora sí vou a proceder a nomear que veña aquí o xurado que estivo acompañándonos durante esta xornada. Entonces, por favor, un fuerte aplauso para Nel Vidal, profesor de Lingua e Literatura. A Rosabel Candal, xornalista de Nos Televisión. A Moncho Vilar, profe de Lingua e Literatura. A Gabino Vázquez, antropólogo e membro do Seminario de Sociolingüística da RAC. E Luzas, profe de Lingüística da USC. Dito isto, pasamos á lectura da acta e dou paso a Nel Vidal. Os agradecementos a organizacións ao ser unhas administracións implicadas, tamén o reconhecemento a esas administracións por permitir fomentar e organizar accións a prol da lingua galega. Valoración xeral do xurado, simplemente moitísimos parabéns a todos polo nivel, todos os que estades aquí porque xa fostes premiados previamente e sabemos as horas que levades en riba, non no día de hoxe, sino ao longo de todo o curso da preparación deste debate. A puntuación é moi axustada porque o nivel foi moi alto e moi igualado. Entón paso a ler a puntuación de cada un por orde de intervención, por orde segundo intervistes ao longo do día. IES de Canido de Ferrol, 228,50 puntos. Os testudos do CPI de Benvibre, 237,50 puntos. Os sofistas do IES de Cacheiras, 248,50 puntos. Os gandariños do CPR Santiago Apóstol de Narón, 228 puntos. O IES Terra de Xallas de Santa Comba, 268 puntos. O IES Camilo José Cela de Padrón, 253 puntos. Polo tanto, o equipo gañador é o IES premiado, segundo clasificado, o IES Camilo José Cela de Padrón. Vale, o IES Camilo José Cela o segundo premio, e entregar o premio Diego Luis, o alcalde de Valdedubra. O segundo clasificado, o IES Camilo José Cela, por favor, que suba para aquí a recibir o segundo premio.
sí, que suban os gañadores de Santa Comba. Entrega o premio Patricia Val, concelleira de Santa Comba. Ay, ella lo sabía y se lo dijo. ¿Qué vas a viaje? Ella lo sabía y ya sabía que no van a Keila es una. Vale, e ahora non sei se hai alguén do segundo premio que queira decir unhas palabras ou decir algo. Bueno, una foto grupal. A ver, vamos a foto grupal, minuto, foto grupal, primero. Sí, sí. Podemos un lado tamén, se queredes despois. Sí, unha foto consulta. Vale, non sei se alguén eso. Gustaríanos ao camino polo menos rematar esta sesión de debate agradecendo a Anabel e a Marta, as nosas coordinadoras e profesoras que axudaron bastante neste proceso e axudaronnos moito a sacar argumentos tan interesantes como o da conciencia lingüística. Moi importante, que nos gustaría que sacáramos deste premio, deste certamen de debate, é que a cuestión non é ser neofalante, nin paleofalante, nin posicionarte dunha posición ou doutra, senón falar galego e facer o posible para que este chegue ao máis alto posible, entender a lingua como unha cultura, unha parte de nós, e non como un instrumento político ni ninguna outra cousa, unha parte de todos os galegos. Moitas gracias. Quería dar as gracias a nosa profesora Noelia, que a pesar do que lle pasou estivo sempre presente axudándonos, ainda que se lle complicara un pouco, pero ela intentou, e gracias a ela isto non sería posible, xa que ela aportou moito, e tamén gracias a todos os que participaches, porque estuvo moi ben todo, vino moi reñido, pois que todos fixetes de señal, moitas gracias. Xa para finalizar, que sei que todos queres marchar, eu vou estender os agradecementos ao Concello de Valdura por apoiar este evento, tamén ao noso Concello de Santa Comba, sobre todo a Patricia, que nos estuvo acompañando tamén nos días de preparación. Como xa dixo a Laia, agradecer a Noelia por todo o que fixo, a Mari Carmen tamén por acompañarnos, a todos os pais que nos viñeron ver, hoxe aquí demostramos que non fan falta armas cando temos palabras. Toma! Agradecer novamente a todo o mundo, que agardo poder atoparnos de novo, sobre todo, bueno, porque non pasa sesión de bacharelato, pero do resto, poder vernos ano que ven. Que disfrutemos, o sea, sei que non hai só dos equipos, pero que o bonito é o proceso, o bonito é o que nos levamos todas e todos. Entonces, viva o galego, viva Galicia e viva o Club de Debate a Lingua.